Son imaxes en directo da Gudiña. Así está a situación. Segue a neve, hai aldeas con lixeiras dificultades de acceso na alta montaña e problemas na rede secundaria de estradas. As máquinas quitaneve non paran de pasar e botar sal para que non se formen placas de xeo. A A6, a entrada de Galicia por Pedrafita do Cebreiro volve pechar os camións despois de varias horas aberta. A cantidade de neve caída esta mañá non permite un paso seguro. En Troques, na A52, a estas horas, sí se permite o paso de vehículos pesados. A mí me pararon sobre el mediodía o así, hasta las 10:30 de esta mañana, que es cuando nos han dado salida a todo, de 440 camiones creo que dijeron en las noticias que estábamos allí parados y ya pues he parado aquí a tomar un café y a continuar. Ya por lo menos está todo limpio y bien, de momento. Xusto ali na A6, en Pedrafita de Cebreiro, está Demetrio Morenza. Última hora. Sí, como decía, ese apuntamento de última hora fai referencia a un novo corte na A6, precisamente confirmado pola DXT, que están embolsando camións na zona de Embaralla e tamén cortado entre os kilómetros 431 a 438, así como entre o 410 e o 475, aquí en Pedrafita, onde nos atopamos agora mesmo moitísima xente que se desplazou ata aquí nos seus vehículos, familias que quixeron disfrutar dun día de neve, pero como decíamos, a media mañá volveu caer unha nevada moi forte aquí en Pedrafita. Na rede principal de estradas, as máquinas quitaneve leven traballando arreo toda a xornada. Andrea está en Ríos. Como está a situación na A52? Que tal? Si, pois aquí na A52 xa vemos moito movimento na estrada de camión, sobre todo porque, como dicías esta mañá a primeira hora, a Dirección Xeral de Tráfico levantou esas limitacións, aínda que con algunhas restriccións, como por exemplo está prohibido adiantarnos nuns intres. Neste Galicia Noticias imos falar cun traballador do Concello de Ríos para que nos explique as principais incidencias e os traballos que tiveron que realizar tras o paso deste temporal de neve. A borrasca Ingrid continúa marcando o ritmo do tempo en Galicia, deixando un panorama meteorolóxico que combina ventos fortes e ondas xigantes que poden chegar aos 10 metros no litoral da Coruña e Pontevedra. Cuidado, porque estamos en aviso vermello. E o entruido máis longo do mundo de Xinzo de Limia xa comezou, pero estas son imaxes do ano pasado. Onta noite debíamos ver o petardazo que dá inicio ao entruido da Limia, pero non foi posible por causa do temporal. No Concello de Trives quedou cortada a estrada local entre Cova e Penapetada, que está unha estrada local, aínda que é unha vía que ten alternativas e, polo tanto, non hai núcleos incomunicados. Neste mesmo Concello fan falta cadeas para circular polas estradas que vai de Izás e está en mal estado. Fai falta cadeas e un dos accesos secundarios á estación da montaña de Manzaneda. Máquinas quitaneves traballando arreo é a tónica en boa parte da provincia de Ourense. A ver, ahora está algo transitable, pero a mañá, a primeira hora, cando pasei, era imposible pasar. Non había nin rodeiras para poder pasar ni nada. Estamos no rural, isto é o Alto do Vieiro, e aquí pola nacional que ven desde Ourense perfectamente transitable, pero ahora, por exemplo, se desde aquí nos queremos desplazar a pueblos como a Calvos ou a Baixo no Vieiro ou cruzar mesmo para outro lado Forriolo, é imposible. As carreteras, salvo que leves un vehículo que teña tracción ás 4 rodas ou... Hai 40 cruces por esta carretera que se ven chos de neve, pero bueno, os quitanieves tamén hai que entender que non dan a máis. Entón, limpar as carreteras principales e a ver... No Concello de Trives quedou cortada a estrada local entre Cova e Penapetada, aínda que é unha vía que ten alternativas e, polo tanto, non hai núcleos incomunicados. Neste mesmo Concello é necesario empregar cadeas para circular pola estrada que vai a Izás, un dos accesos secundarios á estación de montaña de Manzaneda. No Concello de Vilar de Barrio está incomunicada a aldea da Ruás, a uns 800 metros de altitude, pero xa conseguiron despexar o acceso a Rebordechao, onde viven unhas 20 persoas. No Concello de Vilariño de Conso está incomunicada desde onte á tarde a aldea de Prado Albar, onde viven unhas 10 persoas. Segundo informou a Agrupación Local de Protección Civil, esperan abrir os accesos esta mesma tarde.
Segundo o último parte da Dirección Xeral de Tráfico, no Concello de Padrenda, a estrada provincial ou 531 entre os lugares de Crespos e o Castro é transitable con moita precaución. A mesma situación repítese na estrada provincial 536 entre o barrio e San Xián, que tamén é transitable con moita precaución. Outro treito onde hai dificultades, segundo a DXT, é na estrada provincial 533 entre a Gudiña e o Tar de Pregos. Hai uns minutos que a DXT volveu cortar o paso dos camións na A6, a entrada de Galicia por Pedrafita do Cebreiro. Imos ata ali en directo. Demetrio, contanos cal é a situación nestes momentos. Sí, a situación parece que se volve a complicar, como decíamos en uns minutos, alrededor das 12:30, que é unha nevrada moi forte na zona de Pedrafita, e agora a última información que dispoñemos é que a DXT acaba de cortar o paso para camións a 6, a altura de 6 kilómetros que mencionábamos antes, e agora mesmo nos atopamos con un conductor que acaba de chegar, que ven precisamente da zona de Laracha. Brais, moi bons días. Buenos días. Gracias por atendernos. Acaba de chegar agora mesmo, atopástevos con eses cortes na A6, non? Sí, a Garda Civil estaba a desviar os camións, os coches, de principio eu puiden pasar ben, sin problema. Mais cando pasabas as salidas de Lugo aí estaba un pouco máis complicado, agora aquí estaba algo mellor e agora volve a nevar. Non necesitastes utilizar as cadeas, non? Non, eu teños no maleteiro e de momento non fixo falta, e de feito intentamos subir un poquinho arriba e puiden subir sin cadeas, pero demos volta porque sí que estaba empezándose a complicar e agora nada, aparcamos aquí e a pasar o día. Pois a disfrutar, moitas gracias, moi amable, e a disfrutar e con moita precaución. Sí, sobre todo agora pasalo ben e despois a volta con cuidado. Perfecto. Como decíamos, en ese aviso amarelo, está en amarelo agora mesmo, segundo DXT, eses tramos, falábamos dos kilómetros 431, 438, tamén 410 a 475, e aquí na zona de Pedrafita están embolsando os camións a altura de Baralla, porque se acaba de cortar o tráfico para os vehículos pasados, e limitado en algúns tramos a velocidade a 60 km por hora. Moitísima xente aquí en Pedrafita, dende primeira hora da mañá, que quere disfrutar destas xornadas de neve, e hoxe podemos falar con moitos deles, eso sí, moitos tamén viñan xa avisados e preparados para este día que prometía ser complicado, y isto é o que nos comentaban. Y para aparcar, un poquito de inconveniente, pero bien. ¿Pero por qué? Porque había mucha nieve. Demasiada nieve, sí. Verdad, a carretera estaba bastante limpiña, pero ao chegar aquí xa se nota moito a diferencia, verdade. Sorprendemos que estuviera así tan... Pensabas que iba a estar máis tranquila a cousa? Bueno, a verdade xa daban bastante neve, tanto pa onte como pa hoxe, avisaban do temporal e demais, arrea, pero bueno, pásase ben tamén. Sí, claro, roupa térmica para non pasar frío e poder disfrutar. La verdad, un tráfico bastante limpio y no hubo problema. ¿Ya preparados? Sí, cadenas y ropa de abrigo en el coche y todo lo necesario. ¿Vos contabades con tanta neve? Pois non, para nada. E que tal, sorprendido? Estás disfrutando? Sí, sorprendido, disfrutando a mogollón. A primeira é da vez. Na rede principal de estradas, as máquinas quitaneves non pararon de traballar e os camións lograron sair pola mañá cara aos seus destinos. Máis dun milleiro quedaran ás portas de Galicia e outros lograron chegar a Gudiña, pero daí xa non pasaron. Tiveron que pasar a noite na estrada, agora recuperan camiño, a DXT levantou a restricción. Andrea está en directo na A52, contanos cal é a situación aí. Sí, pois por aquí pola autovía das Rías Baixas xa vemos circulando con normalidade os camións que estiveron retidos ata esta mañá e foron días e seguen sendo de moito traballo para os operarios que están traballando para liberar esas estradas de neve. Nos estamos cun traballador do Concello de Ríos, con Javier Diz. Javier, que tal? Grazas por atendernos. Como foron os días de preparación para este temporal? Hola, bons días. Nada, os primeiros días, según avisaron de que había esta previsión meteorolóxica, fixemos acopio de sal e preparamos os nosos medios, maquinaria, coches, para axudar a xente no que precisaran. A esperar a que viñera a neve, que ao final sí que chegou. E cales foron os momentos máis críticos, as incidencias máis graves que tivestedes que atender? Os momentos máis delicados foron onte. Onte de mañán era imposible limpar, intentábamos abrir paso ás poboacións que estamos no rural, son zonas moi dispersas, non había maneira de poder limpar. Limpabas e cando volvías de volta non se notaba. Había placas de xeo, despois tivemos que levar medicamentos a xente que tiña urxencia, tivemos que asistir a algunha ambulancia que se quedou botouse fora da vía, tivemos que levar ao enfermo ata a casa, de todo, abrir de todo paso, camións, houve que socorrelos,
tivemos de todo, de todo. E cal é agora mesmo esa situación? Que traballos quedan pendentes agora? Ahora a situación está mellor dentro das dificultades, a xente que teña precaución, pero bueno, os principales accesos, carreteras principales están abertas, xa son transitables, esperando a ver como ven a neve, se dá tregua, poderemos ter todo limpo. Quedan agora mesmo complicado dentro das poblacións, dos núcleos, o que as carreteras principais teñen acceso, pero dentro dos núcleos ainda hai sitios complicados. Moi ben, moitas grazas, Javier. Pois as estradas van estando despexadas, pero hai que lembrar moita precaución nas estradas porque segue sendo moi delicada. Fiquei aparcado ao quilômetro 75 da A52 por 26 horas. 26 horas. E agora vas a retomar o teu camiño? Ahora voy a retomar para Ourense. Por lo menos tienes donde poder tomar café, que no estás tirado en la orilla de la carretera, y aquí más o menos estás como casi una persona humana. Mandaron-nos para aquí, a Guardia Civil mandou-nos para aquí, viemos o coche ligeiro buscar o chofer, agora viemos buscar o carrinho para seguir para casa. Vale? Van coller a 52 agora. A 52, até a saída de Brim e vamos para Valpassas. Esta mañana, que es cuando nos han dado salida a todo, de 440 camiones creo que dijeron en las noticias que estábamos allí parados y ya pues he parado aquí a tomar un café y a continuar. A neve non está causando problemas agora no tráfico das vías principais do interior da provincia de Pontevedra. Iso sí, a nevarada das últimas horas e mailo frío manteñen aínda unha capa grosa nas zonas máis altas, o que moitos aproveitan para disfrutar dun día na montaña, Xoán. Si, a neve callou de xeito importante por riba dos 700 metros nos cumios do interior de Pontevedra, espesura de entre 10 e 20 centímetros que dificulta o tránsito en vehículo nalgúnas estradas locais de acceso aos povos de montaña por onde aínda non pasaron as máquinas quitaneves, porén nas vías principais o tráfico está aberto tanto para turismos como para camións, aínda que estes con tránsito restringido, xa que non poden facer adiantamentos. O que si se disfruta é do aspecto máis lúdico da neve. De feito, como se ve, centos de persoas achegáronse aos puntos máis altos para xogar sobre este inusual manto branco. Decidimos vir hasta aquí porque os pequenos nunca viran a neve e fomos buscando a neve. E chegamos hasta aquí. Nos chegamos a desviar porque vimos desde Vigo, pasamos pola Cañiza e hasta aquí sin ningún problema, verdade? Porque saímos da lá, había 5 grados, digo, ui, e vamos. É a primeira vez que a ven eles, a nena no, pero os pequenos sí, encantada. Pois que viven aquí sinto yo, pero é moi bonito. Venimos de Vigo, é a primeira vez que ve a neve, entonces venimos a disfrutar un pouco. Gustache a neve? Contame, que... Sí. Gustache? Que faz coa neve? Moi rico de nieve. Na Coruña, dende as 12, subiu o aviso de laranxa a vermello. Sabe, a situación no mar aí sigue sendo complicada. Alberto, que tal? Moi boa. Así que, Ingrid, estámosla sentindo aquí na cidade da Coruña dun xeito moi especial no vento. Xa o ven, os refachos roldan de medio uns 35-45 km a hora, pero hai tamén localidades da provincia da Coruña onde Ingrid soa con máis forza e chegou a ver refachos de máis de 100 km a hora. Claramente, Ingrid, está afectando tamén o mar. Aquí onde estamos xa vemos que as ondas de media andan entre os 3-4 metros de altura, pero un pouco máis fora, a mar aberto están en 7-8 metros. En Punta Langosteira rexistráronse ondas nestas últimas horas de máis de 10 metros de altura. Ademais, agora non chove, pero está chovendo de xeito intermitente, ademais dunha maneira moi intensa nestas últimas horas. Lembremos que estamos en aviso vermello e será así polo menos ata 6 da tarde, será sempre en función de como vaya respondendo e vaya actuando Ingrid. Somos moi pesados, pero hai que insistir en dicir que non debemos baixar a garda. El mar está precioso sempre, cuando está bueno y cuando está como hoy, así enfadado. Bonito, según como se vea. Pasa que llevamos un invierno bastante largo y por las previsiones va a seguir largo. Y no dejo de cansarme los paisajes que hay por aquí y demás. Esto es precioso. O olor a mar, o vento, as gaviotas, o pulpo. Gusta para sair de casa complicado, mas logo é moi divertido. Por qué? Porque non hai moita xente, disfrutas do vento, da choiva,
O bo do tempo este é que o mar está precioso, entonces é unha maravilla, non? Disfrutar deste paisaje do mar embravecido, vamos. Esta que van ver agora é a vista de Paxaro, dunha zona de Galicia de interior. Aí estamos vendo Dozón. Son fermosas imaxes que tamén nos dan unha idea da cantidade de neve caída nas últimas horas. Con esta vista de dron tamén comprendemos mellor o perigo de circular por estrada en moitas zonas de Galicia, como esta da comarca do Deza. Imos agora con nosa particular viaxe por Galicia a través das cámaras web que lle se ofrecen en directo en moitos puntos diferentes de Galicia. Saiban que poden consultadas cando desexen a través da nosa página web g24.gal. Así que empezamos en Muxía, onde se notan claramente os efectos do temporal que nos acompaña esta fin de semana. Seguimos cos efectos do temporal que trouxo a neve e así está o Cebreiro. Ingrid deixou neve en cotas baixas e acumulados importantes nas montañas como nas de Lugo, como levamos vendo en todo o informativo. Esta é Pontevedra en directo. Esta noite a cidade será a capital do cine español coa entrega dos premios Feroz a cargo dos informadores cinematográficos. E se son amantes do motor, hoxe poden achegarse ata aquí, a Vigo. No IFEBI celébrase o espectáculo freestyle motocross, acrobacias máis sorprendentes, se cabe todavía neste evento que sorprenderá a que no visite. Seguimos con máis cousas. Os cortes na suministración de internet e telefonía teñen fartos os veciños de Bergantiño. Segundo denuncian, as incidencias repítense con frecuencia e deixan paralizada a actividade económica e administrativa durante horas. De feito, os concellos da zona puxeron unha reclamación conxunta pedindo solucións ao operador Movistar. 4 cortes de internet e teléfono no último mes colmaron a paciencia de moitos veciños de Cabana, Ponteceso, Malpica e Laxe. Sí, a último durou 7 horas. É que desde as 5 da mañán hasta as 12 do mediodía debió de ser. Sí, está pasando bastante frecuentemente, máis do que nos gustaría, porque, bueno, pois é algo que afecta directamente ao noso negocio. Bueno, pois temos un teléfono fijo na parada sempre, e entonces tamén cortan porque non hai línea. Entonces, claro, a xente que nos chama tampouco non lle podemos coller porque non sona o teléfono. Comerciantes, taxistas, colexios, centros de saúde quéixanse de que as incidencias os poden deixar paralizados durante horas, causando perdas difíciles de compensar. Non podemos entregar paquetes, non podemos cobrar con tarjeta, non podemos vender os cupóns da 11, a alarma, é que nos, claro, ao ter a alarma vai con internet, entonces tampouco podemos activar a alarma. Nós somos unha empresa que alquila material sociosanitario por toda España e entonces o noso traballo depende directamente da rede de internet. De igual 4 ou 5 horas que estamos sin línea de internet, donde a xente non pode traballar, os problemas que se causan tanto hostelería, supermercados, farmacias, bancos, e quedamos sin línea, e aquí no concello igual. A propia actividade administrativa dos concellos vese afectada tamén por uns cortes que o operador Movistar xustifica como avarías ou intentos de roubo na liña. Un fallo na línea e tal, despois o día seguinte, que é un intento de roubo, pero bueno, xa nos parece que xa moitos intentos de roubo aí pola zona de Carballo por aí, xa nos parece moi continuado. E non sabemos, a verdade é que non sabemos, pero nós o que pedimos que se solucione canto primeiro mellor. Fartos da situación, estes 4 concellos fixeron unha reclamación conxunta pedindo solucións ao operador. Non están dispostos a quedar incomunicados nestes tempos en que prácticamente todo pasa por un teléfono ou un módem. Ás portas do Entruido, o prato estrela destas datas é o cocido. Segundo onde comamos, varían os ingredientes. En Lugo, botanlle o botelo, e no sur, galiña e tenreira. O que non falta seguro son os grelos e mela cachucha. Cachuchas, lacóns, botelos e chorizos colgan dos estantes das carnicerías. Estamos no tempo do cocido. Se demanda normalmente son o típico butelo, chorizo, logo tamén cachucha, o que ten moita aceptación tamén é o tema da solana. A solana ten tamén moita, o que é o espiñazo do cerdo, ten moita aceptación tamén. Pero os ingredientes varían segundo onde o comamos. Que leve cacheira, lacón,
solana, chorizos, androlla. A súa cachucha, a súa costilla, o butelo, chorizos, garbanzos, os grelos nosos. A solana e o botelo non faltan no cocido lugués. O botelo tradicionalmente consumíase no interior, na zona de montaña, é típico da Fonsagrada, pero hoxe o seu consumo xa está moi estendido. E solamente leva costilla, o que é a costela, digamos, tradicional do porco, máis o que é a corteza, o que é a piel, e non leva máis nada. Porque hai noutros sitios que lles meten, pois, metenlles rabo, metenlles lengua, aquí na Fonsagrada non. Noutras zonas de Galicia, ademais da carne de porco, tamén engaden galiña, tenreira ou mesmo cordeiro. Eu xente que ao mellor de Vigo, da zona de Vigo, da zona de Pontevedra, e non saben prácticamente o que é o butelo. E aí sí que aí métese galiña, métese incluso cordeiro, cocido. Antigamente, o cocido comíase na casa, en familia. Hoxe tamén se segue a comer coa familia ou cos amigos, pero fora, no restaurante. No, prefiro ir a tomarlo a algún sitio. Fixino hasta fai pouco, porque tiña moitos fillos e moitos netos, pero levanteime en huelga. E agora vámoslo comer todos e pagamos. Se van fora, mellor reservar. En moitos establecementos teñen lista de agarda. A xente sempre lle gusta un cocido. Me gustan los garbanzos, me gusta la carne, el chorizo, todo lo que le echan. A mí me gusta todo. E, xunto ao caldo, o prato estrela do inverno. E tamén estamos en tempo de elaboración dos chourizos, pero non en todas as zonas se fai do mesmo xeito. En varios puntos da provincia de Ourense os chourizos gordos teñen como ingrediente principal o cabazo. Por iso se coñecen tamén como cabaceiros. Din que do porco aproveitase todo e con esa filosofía naceron estes chourizos convertidos hoxe nun auténtico manxar. Pois o chourizo cabaceiro que leva é carne, sobre todo da zona da papada do porco, carnes así e outros recortes, que o que se fai é o picado, despois o amasado que leva pimentón dulce, pimentón picante, allo, orégano e sal e o cabazo, que é o produto que o fai diferenciar dos outros chourizos. Cabazo que se deixa escorrer durante 24 horas antes de engadirlo a mestura, representa o 30%. Porque como son carnes máis grasas do animal, o cabazo, pois, bueno, quítalle un pouquiño de grasa e, bueno, dalle un sabor especial. O seguinte proceso é, tamén do día anterior, deixamos a tripa gorda do porco lavada, atada, e sempre se deixa en agua para que este ben hidratada e, bueno, así perde olores. É un produto típico de varias comarcas ourensáns. Aquí fan únicamente durante os meses de inverno entre novembro e febreiro. Cúranse de xeito tradicional nestes fumeiros. A leña que utilizamos é leña de carballo, non fai falta, como non se consume nunca cru, é para cociñar, entonces non fai falta que este duro de todo, pero sí, entre 20 días e un mes é o que lle fai falta para curar. É tal a demanda que producen durante estas datas entre 1.000 e 1.500 kilos a semana. Moitos envíanse para fora e outros consúmense en restaurantes como este da zona. En inverno é unha comida moi potente, moi boa, entonces cociñamos os cocidos con verdura da temporada, que son os grelos. Tamén poden acompañar o caldo ou a un bo cocido. Vamos a dar solamente 20 minutos, porque é moi importante que non se rompa. Entonces vámoslo facer a fuego lento. O cabazo confírelle outra textura e sabor. Aquí poríamos un pouquiño de grasiña así, que rebaixa aquela carne tan fuerte e está moi ben, están moi ricos. Un prato para degustar e espantar o frío nestes meses de inverno. É un dos produtos máis exclusivos do noso agro é o aceite de oliva de Quiroga, elaborado con olivas 100% autóctonas. Esta fin de semana vais a fondar máis na súa elaboración e na súa profesionalización, Noelia. Si será nunha xornada que se celebra hoxe na Casa da Cultura de Quiroga e que vai reunir a expertos galegos e portugueses. Aprenderán o manexo axeitado da almazara, do que depende en gran medida a calidade deste produto. Haberá degustacións e catas de aceite. Este ano vaise por en marcha tamén unha plantación experimental de oliveiras autóctonas na Estación Agrícola do Baixo Miño para avanzar no seu estudo e que se porán a disposición dos produtores. Iniciativas que van encamiñadas a creación dunha indicación xeográfica protexida específica para o aboe galego.
Facemos agora un repaso por algúns dos eventos culturais máis destacados dos que podemos gozar esta fin de semana en Galicia. Pontevedra convértese un ano máis na capital do cine coa celebración dos premios Feroz. Entrega os galardóns á Asociación de Informadores Cinematográficos de España, que recoñece o mellor da televisión e do cine español. A cidade do Lérez vístese de gala para acoller actores, directoras e profesionais do sector nunha noite de estrelas e emoción. En Lugo, esta tarde, SES ofrecerá un concerto no que presentará o seu último traballo, Nadando na incerteza, cheo de forza e letras comprometidas. Será no auditorio Fuxan os ventos. Na capital galega, o ballet O Escachanoces traerá a súa maxia ao escenario cunha función da man do Ballet Clásico Internacional, que promete emocionar tanto a pequenos como a maiores. Será no Teatro Compostela, hoxe ás 7 da tarde. Na Coruña temos dobre proposta musical. Por unha banda, Rafa Sánchez, o histórico líder de La Unión, repasará os grandes éxitos da súa carreira no Teatro Colón. E tamén o sábado, Ángel Stanich chega cun directo potente e cheo de ironía, mesturando rock e letras provocadoras. E o domingo, a beleza da danza toma o relevo, coa representación do Lago dos Cisnes, un clásico que nunca pasa de moda. Foi todo, grazas por escolleren o Galicia Noticias para informárense. Quedan agora con Noelia e a información do tempo. Adeus.